A cada escalón que baixo me desperto de me atopare das augas do inframundo, facemos o noso mar. Nada foi igual, fomos rochas contra o mare. Tudo puerta mare, como santa liberdade. Espido nun cantil a fin de mes, a conta en negativo, mareas de estrés. Viaje pan e Cuba litro como ves. O médico confunde o mar como EPDs. Abarca a destrozo, luz dun equinoccio. Minten como Pinocchio, facendo soliloquio. Vou de Big a Tokio, a nado pouco a pouco. O sal erosionando todo. En augas internacionais, cero puro faxes. Son as rochas vida, firme na marxe. Naufragados en equipase. Non a suficiente tela pois facerme un traxe. Son os ondas, ondas, a beira do mare. Ola teso, espuma branca, solares. A costa dureza, todo vale. Illas atlánticas freando tempestades. Moedas de plata que volver, exigir 1000 anos de perdón. Somos como rochas a bater contra o mare. Pois a considerada a súa lei non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Stop, non queras foder con nos. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. A lúa garba o segredo, piratas con ron. Abordase a estribor, meto en popa toda vela e con decisión. As ardoras teñen voz, nebulosa sobre area. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Todos os días xogamos o mar, ou en severos que viene fora. Xa non hai máis que cantar, xa non hai máis que cantar. Se trata de volver, exigir 1000 anos de perdón. Somos como rochas a bater contra o mare. Pois a considerada a súa lei non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Foi igual, fomos rochas contra o mare. Tudo puerta mare, como santa liberdade. Preparando los mares, las estrellas como abrigo, para irnos de bajar carabijo. Stop, non queras foder con nos. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. Ese soa fuck, po, po. Stop, non queras foder con nos. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. Ese soa fuck, po, po. Stop. Miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Collida da man contra vento e marea. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro.
Pois moi benvidas e moi benvidos a todos unha vez máis, un martes máis. Aquí estamos no Bar da Cantina esta semana vimos cargados e temos, como sempre, o noso quen querido e amigo Milito. Ola, moi boas noites a todo o mundo, moi boas noites Darío, os compañeiros, e, bueno, outra semaniña máis, xa encarando a recta final da tempada, e nada, vense un programiña cargado de cousas, a un parenteiro. Exactamente, como sempre tamén temos aquí a o mestre Caíña. Hola, moi boas a todos, que tal, chavales? E como non tamén temos a don Carlos de Inglaterra. Como estamos? Boa noite. Boa noite desde o Imperio Británico, xa na última semana de competición, parece onte cando estábamos aí facendo as previas e divagando nos programas de verao, que entendo que agora faremos unha recapitulación daquel, non agora, pero en algún momento, e nada, a ver, Os mellores momentos. Como dixo Milito, cheo de emocións e moitas cousas a tratar. Sí, un pouco de highlights e un pouco de out of context, non? Como piden e demandan algúns ointes do Bar da Cantina, non? Bueno, teremos... A xente pide e nós entendo que proveeremos chegado o momento. Sí, que gazapos indo uns cuantos, non? Carai. Damos fe que sí. Non sei se nos chegará un programa para todo eso. Cuidado. Non creo. Cuidado. Pero podíamos facer un memorial así como os programas de verao, sabes? Cando fagamos esa recapitulación un pouco máis formato íntimo, así en vez de con cámaras, bueno, pues facelo un pouco máis. Algo habrá que preparar así, algún programiña especial ou algo de eso. En vez de online me refiero presencial, formato presencial. Sí, propostas hai en riba da mesa. Exactamente. Bueno, pois xa co que nos toca hoxe falar un pouco do desempate nese derbi galego entre o Celta ben a casa, 1-1, esa última salida da temporada en terras salmantinas ante unionistas, onde recordamos está en xogo a plaza pola Copa do Rei e nada, falar sobre todo aí a final de programa tamén nesa fantástica sección de novas, do que foi a asamblea extraordinaria do clube, cas eleccións, non? As eleccións á presidencia, que neste caso, iba a dicir, adiantamos, pero bueno, xa sabe todo o mundo. Argemiro Marnote seguirá outro legado máis ao frente do equipo. Sí, así que nada, Militos, exactamente, se queres empezar entonces con ese empate ante o Celta ben a casa, douche a palabra, veña. Bueno, sí, eu, antes de nada, quero darlle moita forza e moitos ánimos aos nosos amigos asturianos, aí tedes a bufandiña do Ceares, que comenzaron este fin de semana o playoff de terceira ref, no seu grupo 2, cunha derrota por 0-1 na casa ante o Lealtad, e así que espero que, bueno, na volta o den aí todo para pasar a seguinte ronda. Así que moito ánimo dende aquí. E, bueno, o tema do partido do outro día, pois era un partido agardado por todos, partido crucial, non? Tanto, bueno, quizáis máis para nós que para Celta B, que xa está, ou xa estaba metido a esta fecha no playoff de ascenso a segunda división ou a Liga Hypermotion. E, bueno, pois un partido que se presentou con moita expectación, creo que foi unha das millores entradas, se non a millor case da tempada, o millor aí co do día do Dépor e o día do Burgos, moi bo ambiente antes do partido, na previa, a verdade, e, bueno, a min sorprendeume moito a alineación, hubo aí un par de cousas que non nos esperamos, como foi a non incursión de Chacón no once inicial, aparentemente algún problema tivo que ter, porque non xogou nin siquiera tan só un minuto, e tamén que non entrase Marino, non, nese medio do campo, e repetise outra vez Vitra, que a semana pasada sustituía a Esquerdo, e esta semana pois o bo de Marino. Primeira parte que todos vimos, un Celta que se adaptou moi rápido a Espiñedo, aínda que o campo evidentemente xa vemos como está, que está en perfectas condicións, unha semana máis, unha moi boa nova, pero a verdade é que o filial celeste fixose cos manos do partido moi rapidamente, ritmo moi alto de xogo, non deixaban respirar o delanteiro cada vez que recuperaba un balón, unha presión tras pérdida que non nos deixaba casi salir do noso campo,
e moitas ocasións de gol, e, bueno, era moi raro que esa primeira mitad acabara sen un gol do filial celeste, e así foi como Pablo Durán, nun balón que lle queda solto dentro da área pequena, pois bate a Pablo Brea e chegamos con ese 0-1 ao descanso, que penso que o millor se quedou un pouquiño curto, porque ocasións tivo da abondo o filial celeste. Quero recalcar que xa o comentaré desos demais o bo partido, o gran partido de Pablo Brea, que fixo dúas intervencións de moito mérito, sobre todo unha na primeira parte a Fer López sacando unha mau abaixo moi boa, verdade? E, bueno, na segunda parte, creo que con máis corazón, presión e adiantar liñas que con xogo, porque, bueno, aínda que non xogou nada mal o Arenteiro na segunda parte, penso que foi por máis por ambición, por gañas e corazón. Pero sí que é certo que o Arenteiro plantouse moi ben nesa segunda parte e nada, tivo a recompensa do gol nese empate de Javi Moreno, que entra con absolutamente todo. Xa coñecemos de sobra o bo de Javi, que non se garda nada, buscou ese balón para rematalo ca testa e perforar a portería do Celta B. Para min, un empate xusto, unha parte para cada un. Comentaba Freddy despois na rolda de prensa que se o partido acabase cunha diferencia máis grande na primeira parte, que este análisis sería vacío, pero, bueno, o partido foi o que foi. Un puntiño máis que, sumado o empate do Unionistas en Majadahonda, fainos soñar con esa última xornada de Liga para poder ter acceso á Copa do Rei. E era o que comentábamos, basicamente, que nos bastaba con igualar o que facía Unionistas, aínda que isto a priori non se pode saber, porque se xogou a xornada con horario unificado, a excepción do partido do Dépor en Zubieta, que os dous equipos xa non se xogaban nada. Bueno, ese empate de Unionistas permítenos chegar vivos á última xornada ao Reina Sofía. Como dixo Milito, o Celta mereceu máis na primeira parte, quizáis, gran partido unha gran primeira mitad do cuadro celeste. Despois, na segunda parte, o Arenteiro sí que é certo que saliu millor, pero penso que o punto de inflexión ven coa entrada de Illescas ao terreo de xogo, que penso que no minuto 10 ou así, máis ou menos. A partir de aí o equipo termina de asentarse definitivamente, e tampouco fixo un asedio, digamos, de moitísimas ocasións ou moitas chegadas, pero sí que estaba moito máis cómodo no campo que na primeira parte. Despois, no último cuarto de hora, sí que xa o equipo se quitou eso mesmo, contra a área visitante, nunha xogada a balón parado, non? Que sempre comentábamos o tema de o Arenteiro, o balón parado a favor pouco e en contra sufrimos moito, pois, bueno, neste último mes de competición, como a quen dixa, perdimos a conta dos goles a favor, a balón parado, prácticamente. Entón, pois, marca Javi Moreno entrando de atrás con moita inercia. E a partir de aí, pois, o partido pouca historia máis tivo. Constame, non sei quen o dixo, pero algún xogador ou Javi Rey dixeron que eran conscientes do resultado de Unionistas en todo momento, que sabían que iban empatados e que eso bastaba. Entón, pois nada, o máis positivo, pois, que chegamos á última xornada dependendo de nós mesmos, e isto permite que nos afrontar con moita ilusión esta derradeira semana de competición. Sí, moi de acordo co que decides, non? A parte non ten máis lecturas. Estou moi de acordo ca afirmación que se dixo de que o Celta foi o mellor equipo que pasou este ano por Espiñedo, bueno, quitando o Burgos, non? Aqueles partidos de Copa, pois da nosa categoría o mellor de lonxe, por moito que lles moleste ese de aí arriba da piña e tal, que se ofenden por esta afirmación, que me parece unha estupidez, pero hai que recordar que o Celta ve o que o mellor fútbol propón e, aparte, avasállate e arrincónate no teu campo. Mira que non é nada fácil facer o que fixo o Celta B na primeira parte. O Arenteiro era irreconocible. Borrounos absolutamente do campo os primeiros 45 minutos. E hai dúas partes moi diferenciadas, que como ben dixo Carlos, desde a entrada de Marino ves un Arenteiro moi distinto. Vitra ten unhas moi boas condicións e hai que agradecer o temporadón que fixo adaptándose a unha posición descoñecida para el nunhas xornadas aciagas no que o Arenteiro estaba moi necesitado de efectivos no medio do campo, e Vitra fixo
bueno, moi boa labor, moi correcta, pero está claro que un especialista nesa posición como é o Oito Verde, pois doulle o Arenteiro ese pulo que se botou de menos na primeira parte. Amén que tamén hai un par de factores que tamén me gustaría señalar, que nunca sabremos tamén se a segunda parte do Arenteiro responde máis bueno, pois a valentía e a virtude do Arenteiro ou ao que o Celta físicamente tamén se viu mermado, porque a primeira parte foi moi física, era moi difícil que aguantara máis de 60 minutos ou de 55 o ritmo que tuveron, ou que tamén eles pola inercia e do resultado pois tamén das un pasiño atrás e tampouco arriesgas tanto. Nunca o sabremos, non? Pero sin duda o que todos coincidiremos que vimos un equipazo pasar por Espiñedo e un Arenteiro que a pesar desa mala primeira parte ou moi boa do Celta, soubo repoñerse, empatar o partido e meterlle o medo no corpo ao filial vigués. Eu, a verdade, que serei bastante contento do campo. Cuarto empate nos últimos 5 partidos, mira esa clasificación. Tamén o Arenteiro ten un calendario moi difícil, pero sempre te quedas con un sanillo de sí. Pero, bueno, é o que hai. É un temporadón non se vai exigir máis. Era, pois, o que decides. Igualando o que fixo Unionistas, síguese vivo nesa loita pola Copa do Rei, e agora o que queda saber, despois do partido en Salamanca, se a temporada de 9,75 ou de 10. Non hai máis. De acordo, non queres a verdade. Eu pouco máis que engadir, aparte non puiden ver o partido porque non estaba en disposición porque estaba en terras estranxeiras, pero fíome moito das palabras dos gran contertulios que temos aquí no Bar da Cantina, e fíome moito tamén das palabras de Javi Rey, que suele ser un adestrador que suele ser bastante objetivo nos resúmenes e nos análisis dos partidos na roda de prensa, dicindo, como dicía Caíña, recalcando as palabras de que foi o mellor equipo que pasou por Espiñedo, pois xa o di todo, non é como dixo Caíña que algún personaxe tuiteiro da Coruña que se enfadou, incluso hubo, bueno, non sei se insultos, pero, bueno, recriminacións a Javi Rey en Twitter, que tampouco, o sea, non entendo por qué, porque o partido, o sea, o Depor non xogou ben en Espiñedo, fixo un moi mal partido, entón tampouco entendo moito eso. Pero, bueno, o Arenteiro conseguiu igualar, que era un pouco o que se buscaba, o que fixo, neste caso, Unionistas, doble empate, e nada, el Reino Sofía decidirá quen se queda con esa plaza, quen se queda con ese 7º posto, e agardemos ter os 3 puntos de Salamanca e poñerlle un broche final esta temporada. Eu, falando de... Fala, Carlos. Só quería dicir, en liña co que dixo Darío, de que o Depor non xogou ben no Espiñedo ou que sufriu ou tal, eu quedouseme gravada unha frase que dixen no análise dese partido, non, que foi un dos puntos de inflexión da temporada do cuadro coruñés, que dixen, e se me recriminou polo chat de YouTube, que aos rivais directos non se lle podía dar nin a hora, dada a condición na que chegábamos a ese partido na clasificación, que, se non me falla a memoria, o Arenteiro chegaba 3 puntos por detrás do Depor, un partido. Entón, coa vitoria ese día, salíamos empatados. Bueno, eu o que quería comentar era eso, falando un pouco de nomes propios, tanto nun equipo e noutro, bueno, xa descartacachenes non, a Marino, que estou totalmente de acordo, viuse un Arenteiro antes e despois del, creo que Esquerdo tamén creceu con el ao lado, semella que os xugóns, non, que estando xuntos enténdese de maravilla, e, bueno, tamén destacar, como fixen antes, o partido de Pablo Brea, que para min foi o mellor partido que leva feito desde que chegou ao Arenteiro. E despois tamén quería vos preguntar un pouquiño polos nomes propios rivais, os Raúl Blanco, os Durán, os Fer López, de la Iglesia, con que vos quedades desa xente? Realmente o caudal ofensivo do Celta ve como leva un... Home, é moi versátil, non? O equipo que te domina xa non só ca posesión, pero co balón suele ser bastante verticales, pero
sempre a destacar unha figura que sempre é Raúl Blanco, que en todo momento moi vigilado por Álvaro Ramón, con moitas axudas, pero sí que me pareceu o máis destacado e quizáis, teño que dicilo, que me pareceu un puntiño extra motivado desta vez, desta volta. Xa dixo aquí a semana pasada que tiña moitas ganas deste partido. Vino un pouco fora de Tiesto, incluso protestón, bueno. Sí, de non feito sei. hai un detalle e un apunte sobre isto no descanso. Adrián Cruz, o seu curmán, estaba quecendo cerca da portería do fondo marcador, como lle queramos chamar. Bueno, nun momento dado acerqueime a ele e dixen, oye, vas ter que entrar aí e darle un par de patadas ao teu primo porque nos está facendo a vida imposible. E riuse e asentou, pero sí que é certo que Raúl Blanco, se xa de por sí é un xogador dunha tremenda calidade, a verdade que desde de velo a cando estaba aquí, xa non só co balón nos pés, senón físicamente deu un cambio para min bastante grande. A verdade que o rapaz se sigue con esta línea pode chegar bastante alto, sí que é certo. Despois, a min outro xogador que me sorprendeu moito foi de la Iglesia, que ven a sustituir un pouquiño a Beltrán, a Damián, o xogador que está xogando agora co Celta de maiores, e me parece un xogador moi interesante, un xogador que xogou casi toda a tempada no Celta Gran Peña, que dende fai pouco colleu protagonismo da man de Freddy por esa subida, como comentamos, de Damián, e sorprendeume moito, a verdade. Teño que decir que este equipo, pois, no playoff vai ser un claro aspirante a ese ascenso e vai yo poñer moi complexo os equipos do Grupo Sur. Ibiza, creo que neste momento o que máis posibilidades ten de cruzarse co Celta B, se non me equivoco. Sí. E un pouco a sorpresa do fin de foi non ver que non sei, non? Tampouco busquei Alfon, sí, que non fora titular esta partida. Debeulle de pasar algo. Tamén é certo que estaba percibido con 4 amarelas e o millor tamén un pouco para guardalo de cara a ese último choque co Barça B. Non sei se a Freddy lle parecía suficiente co equipo que tiña, pero tamén me sorprendeu que nin uns minutos xogara tamén no último tramo. No, é que a victoria do Nástico outro día, bueno, despois enseñaremos a clasificación, apártase todo moito, e eses bueno, 2 puntos... Estou dicindo, perdona, estou dicindo que sí que xogou, pero bueno, xogou 20 minutos, xogou 20 minutos, sí, estaba agora un pouco trasposto, pero digo que quizáis esa suplencia foi por ese lado, a lo mellor, ou estaba tocado, ou mellor medo esa quinta manera. Estaba dicindo que non xogou, claro que xogou os últimos 20 minutos. No, pero se reservas por tarjetas non o metes na segunda parte, non? Sí, pero se é por lesión tampouco, non sei, foi un pouco raro, mellor, non sei, a verdade é que foi unha suplencia bastante inesperada a de Alfon. Coincido con vos en que... Dai, Keine. Non, xa está, xo dixo o que quería dicir. No, eu só quería dicir que estou de acordo co tema de que Raúl Blanco me parece un dos prospectos máis interesantes e de que ao final reúne pois prácticamente a condición, como suelen decir os matemáticos, condición necesaria pero non suficiente para chegar ao fútbol de élite que é o talento, non? É un xogador con muitísimo talento. E mesmo non hai que irse máis lonxe desta plantilla, desta tempada, para ver xogadores que, sendo moi bons e brillando moito no Celta Fortuna, pois agora mesmo están na dinámica do primeiro equipo por diversas circunstancias e parece que chegaron a primeira división para quedarse aí. Entón, pois, Raúl Blanco, se dan as circunstancias e a coyuntura ideal para eso, pois, é un xogador que pode chegar tamén a dinámica de primeiro equipo. Eu só lle teño que poñer unha crítica por poñer algo que non me gusta moito o tema ese de, xa non é a extra motivación que dixo Keña, pero o tema este de que simula moito cando hai unha falta ou cando empurran ou cando acaba polo chan. Eso é un xesto que debería corrixir, é algo que de feito eu estaba escuitando o partido pola radio tamén, e algo que tamén destacaron os habituais comentaristas celestes. Entón, pois, entendo que iso é algo que ten que traballar porque non é un xesto que ao final sempre despois tratamos de volcar os erros nas decisións arbitrais hacia os árbitros, non, pero se os xogadores non poñen da súa parte, ao final faise convértese todo nunha situación moi complexa. Suele ser feo
toparte con estas actitudes de pasarse de veteranillo, non? De oficio, eso xa non suele ser ben vistas, non? Sobre todo desde fora, e da igual en calquera dos equipos. Pero nun filial chirrían moito máis. Venme a cabeza recentemente, xa que estamos en finales de mes de maio e chegando a xuño con vendo tantos partidos de playoff, ou, por exemplo, por lembrar o Zaragoza B, non sei se vestes o partido de ida co Pontevedra. Para ser un filial, o comportamento foi pero totalmente barrebajero e potrero de calle, non sei, parecía uns solteros contra casados. Aspectos de fútbol que yo contas a un equipo pues sí, de veteranos ou de regional, que nunca esperarías velo nun filial, e menos de entidade dun Celta ou, neste caso, dun Zaragoza. Entonces, son feas actitudes, pero chirrían moito máis se cabe pois vistas nun chaval de 23 anos portando a camiseta dun filial. Xa, sí, dende logo. Temos algo máis que comentar do partido? Bueno, do partido que dixe... Lembrar o desplazamento, que tamén foi, xa non foi que só fora o mellor equipo que pasou, senón dos que máis desplazou tamén. Unha boa cantidad de xente, sí. Moi boa xente, un ambiente moi divertido, moita afición das tropas de Breogán por ali, non pararon de animar ao seu equipo, non houve ningún solo incidente, como suele ser habitual aquí no Carballiño, non? O que queira pelear, que vai a pelear entre eles. E nada, darlle un saludo, xa que diste a Brea, que fixo un gran partido, pero tocoulle aturar ali precisamente polo seu pasado deportivista. Tu non sei se te dices conta, pero madre mía, como puxeron ao pobre ali naquel fondo. Xa algo me imaginei dende a lexanía, algo intuí cada vez que iba a buscar un balón, que se iba fora. Evidentemente desde onde estaba eu non escoitaba, pero podíame facer unha idea das lindezas que puido recabar o bo de Brea, seguramente. Por si, tocoulle pa África outro día ali cor do Celta e, bueno, que non foi a máis, non? Entra dentro da sana competitividade. Iba contento da primeira parte, que ali no fondo tuvo moito cántico por parte do grupo das tropas de Flores. Escoitábase moito na retransmisión, e xa que falamos de Brea, pois alégrome de que acabe a tempada en Espiñedo cun bo partido, non? Porque o último partido contra o Clube Deportivo Lugo non foi a súa tarde máis acertada, e eu dixen que me parecía que é un porteiro que non se lle pode xudgar por unha tarde, non? Que ao final é algo que tendemos a facer moito todos nós, e entón alegreime de que fixera un bo partido, e iso sirvelle tamén para alimentar esa motivación para esta última semana. Sí, o que ao final os porteiros sempre son os que peor parados salen das súas propias malas actuacións en comparación a un xogador de campo. Sempre se lles sinala máis, porque, bueno, ao final, cando tú fallas como porteiro, pois xa casi automáticamente convirtes en gol, non? Entonces é un pouco injusto e, bueno, eu tamén me alegro por esa parte. E, bueno, dende aquí quero comentar outra anécdota do outro día, que penso que dentro de Club Deportivo Arenteiro nos escoitan máis os propios pais dos xogadores que os propios xogadores. Outro día coñecín a dous pais de dous xogadores, un é de Manín e outro de Javi Ovieu, que non se perden o programa, que nos dan os parabéns. Entonces, dende aquí quero mandarlles un forte saludo e que así sega sendo, a verdade. Quedei moi contento e abrallado cas palabras de ambos os dous. Puxa Asturias e Rubén Jerez. Exactamente. Exactamente. E pouco máis a comentar. Sí, está ben. Chicharrazo meteu o bo de asturiano. Sí. Eu, probablemente, quitando a chilena de Manins, eu diría que o segundo gol que máis me gustou que ven espiñado deste Arenteiro. Sí. A mí encantou. Tuvo unha plasticidade, un salto e un remate poderoso, casi meto o porteiro para dentro, picado, pareceu un gol precioso. Sí, moi bonito. Sí, non sei, igual houve máis, non? Alguna falta de pibe, ou algún disparo de fora da área, o slalom de Chacón, que parece que nos olvidamos, pero
gustoume moito o gol de Javi outro día. No, dende logo, impúxose por arriba entre unha maraña de xogadores celestes e mandou a galar sen paliativos, sin duda alguna. Non sei se queredes Pinchar a falar clasificación, agora a clasificación ou Sí. preferides dar paso e falar na previa de No. Unionistas ou... Sí, bueno, podemos dar un descansiño e xa salir con ela pinchada. E xa comentar o que nos ven po fin de que ven. Vale, veña, pois facemos así. Vémonos agora con esa previa de Unionistas de Salamanca Arenteiro, último partido desta temporada. En xogo estará o pase á Copa do Rei. Estiven fora loitando, estiven fora loitando, estiven fora loitando contra todo iso que me marcou. Agora volto tranquilo por todo aquilo que xa pasou. Lentiño deixo migallas polo camiño por onde vou. Respiro, volto, retiro que me salvo. Hey, para, deixa que te dé na cara. Unha luz tan rara, non tens que pensar en nada. Só busca lo que che agrada, sinta chamada da terra que temos herdada. Quero a maza ainda que este envenenada. Unha crianza na danza sagrada, vexo esperanza na súa mirada. Latexo da rúa mantense, non importa o que pensen. Boa liada na Coru ou polo Entroidón Ourense. Na Candeloria foi moito, con toda a peña lucense. Polas terras de Tameiga, a loita mantense. Hoxe quero sorrir en un novo día que despexou. Volto a poder sentir todo ese estilo, todo ese flow. Aquí sai dende abaixo, sabe che ben e canto gustou. Estou seguro que o noso tempo chegou. Cara a un novo futuro por esa... Pois aquí estamos de novo, falaremos agora sí, a última previa desta tempada 2023-2024, a última previa desta nova andadura na primeira ref, que por sorte seguiremos un ano máis, como non, xogándonos algo, non podía haber descanso, así que iremos a Salamanca, como podes ver na clasificación, con ese 7º posto en xogo. Só hai unha opción, que é ganar. Se ganamos, estamos dentro, se non ganamos, perderemos esa plaza da Copa do Rei. Tal cual. Echa así. Dos partidos que caen na última xornada, pois xogámonos algo nós, e despois hai esa loita polo descenso, non? Que están inmersos Sabadell, Fuenlabrada, Sestao e Real Unión, que, bueno, Tarazona por goles a verás... Faremos unha porra tamén. De que? Do descenso? Do descenso. Bueno, podemos facer. O Darío quere facer amigos. Podemos facer, pero que quere? Facela agora ou ao final do programa? Podemos facer ao final, non? Ahora, ou agora, aproveitando que xa está aí a clasificación, non? Digo eu. Déxame ver recordar os enfrentamentos. Tú revisando. No, pero eso os digo xo seu enseguida, que me lo sei de memoria. Fuenlabrada, Cornellá, Cultural Leonesa, Sestao River, Deportivo, Real Unión e que me falta por aí. Real Unión, Deportivo, e Fuenlabrada, Cornellá, dixen, non? Sí. Ese está Lugo Sabadell. E Lugo Sabadell, que é o que me faltaba, exacto. Lugo Sabadell. Tarazona está salvado, non? Sí, Tarazona está salvado. En triples empates e historias me parece que ten xa... Tarazona... Outro día estaban celebrando. Estaba claro que se salvaba. Estuvo todo o ano metido abaixo, último, penúltimo, antepenúltimo, eu tiña clarísimo que se iba a salvar o Tarazona. Tiñalo claro. Como dicías tú, non sei como fan, pero sempre puntúan. Sempre puntúan. Sempre puntúan. Sí, deben de ser dos equipos o mellor co Teruel, quizáis que máis partidos empatou ou unha cousa así, Bueno, o Arenteiro no último tramo igual empatou 9, ou non, 7 de 10. Pois digo xo ahora mismo. Sí, ganáronse 2, empatáronse 7, perdeuse 1, creo que é así, a última racha. 7 de 3, 6, 9, 11, 10, 7 de 10, sí, 7 de 10, xusto. Tamén leva unha racha boa Arenteiro de empates. Sí, pero claro, o calendario durísimo, que é o máis curioso. Un calendario moi duro final de tempada. Sí. Pois, veña, porra por esa 16ª plaza. Teño meridianamente claro, aínda que me fastidie moitísimo, creo que vai caer o Sestao River. Sí, xa contabas. Creo. Ten pinta.
A non ser que o Cornellá faga aí unha das súas en Fuenlabrada, porque incluso vexo o Sabadell gañando no Anxo Carro, o un Porque dicir co Anxo... a A Culto, como quedou en León? Pódese Porque sei que meter, quedou en pódese Ponferrada. meter. Pódese meter. Ten o gol a Verasca a Ponferrada, se a Ponferradina perde, e Cultural gaña, e meteríase nese quinto posto a Cultural Leonesa. Entón Sei entendo que que houberon a 0-1, pero non sei como quedaron na gañou volta. 1-2, creo que gañou en Ponferrada a Cultural, e 0-0 Sí, pero no Reino de León. eso Creo pode que ser, fora sí. así. Creo que A fora verdade así que a vaina. A verdade é que salvo o Fuenlabrada, que o vexo un pouco máis... Vexo que o ten un pouco máis fácil porque ao fin e ao cabo o Cornellá xa está descendido. O resto, cuidado, os partidos que teñen. Se está o contra a Cultural na Casa da Cultural, que a Cultural xogándose o playoff, podendo ganar entrando no playoff. Real Unión en Riazor, que sí, que o Deportivo xa está ascendido, pero é Riazor, tes que ganar ali, que Empatar xa lle vale. Empate vale, yo Sí, tamén. eso é certo, eso é certo. E despois, Sabadell, na casa do Lugo, estamos na mesma. O Lugo está salvado, pero hai que ganar fora da casa. Sí. Pero logo non se xoga nada. Eu diría que estará entre Sabadell e Sestao, non? Sí, eu tamén. Pode estar o asunto. Sí. Sí, eu penso que aí estará a vaina do tema. Se baixa Sabadell, pois millor, porque, bueno, millor. Pensando en clave Caña de... amigos. Pensando en clave de Club Deportivo Arenteiro, porque sería un desplazamento lonxe que non se tería que facer, non, que esos desplazamentos ao final son os que custan cartos e os que no Excel que se presentaron os números o viernes ou o jueves na asamblea, pero son os na que asamblea restan. creo que foi a grosso modo. Sí, foi creo que foi formato borrador. Non nos adiantemos que deso falaremos ao final tamén. Sí, tamén te digo que quitar Sabadell para meter a Andorra Gánatelo no meio campo. É que non, claro. Mellor non hai a mesma división un po ano, que non se sabe. Claro, ainda faltan os ascensos tamén da segunda ref, está o Mirandés tamén aí en perigo na Hypermotion, sería un... Pero, bueno, salvo jaimitada moi rara, eu entendo que os vascos, a Morevieta, que cae pa aquí, e Andorra, creo que tamén van caer pa aquí para Galicia. A Morevieta está aí con opcións, A Morevieta leva unha racha moi boa nos últimos partidos. Diz de salvarse estas últimas dúas. Bueno, pode ser. Sí, está 2 puntos, creo, que da salvación, e quedan 2 partidos. No, que va, está preto, a 1 ou 2. Penso, digo chora, mentre seguides comentando aí o tema. Pero bueno, o que falábamos, non? Que vai estar bonita esa pelexa polo descenso, cos transistores de turno. Está a un punto do Mirandés. Por encima a porra que fixamos de inicio de temporada. Eu se non me acorda, pero sei que meter a Oirún de colista. Claro, hai que recordar aquel época de Fuenlabrada. Ahora mismo Caíña acertou os 5 primeiros, non a posición, pero si os participantes. E por abaixo creo que tamén o fixo bastante ben, excepto Irún, de momento. De momento só acertou Logroñés e Teruel por abaixo. Ou os mellores, como Milito, que acertou de momento todos menos a Tarazona. Bueno, e o Fuenlabrada. Bueno, pero Fuenlabrada vai caer este finde. Esos son os meus desexos. No, bueno, o Depor podeche deixar ir, non? Contra o Irún. O Depor ten festa o sábado, ten outro partido o miércoles en Riazor, eu penso que... Sí, bueno, pero... Non sei. Bueno, falemos entonces desa previa... Sí, vamos falar do que nos toca. Exactamente, o que nos toca e polo que nos pagan, non, Milito? Exactamente. Bueno, pois nada, comentar que estamos, xornada 38, sábado ás 7 da tarde no Reina de Sofía, Salamanca, ese partido crucial, a cara de can, vida ou morte, como lle queirades chamar. Se gañamos, pois o que decía Caíña antes, non? O de redondo, se non conseguimos gañar, pois un 9,75 que non quitaría ni me empañaría en absoluto a temporada de Club Deportivo Arenteiro. Hai que destacar que vamos xogar contra un equipo que leva unha segunda volta
moito mérito, que dos últimos 5 partidos creo que acumula 4 victorias e un empate, que é un equipo que sempre fai o mismo no senso de que sempre acaba as temporadas como un balín. De feito, xa o ano pasado tamén estuvera pretiño de meterse en postos de playoff. É un equipo que está adestrado por Dani Ponz, que é un entrenador ou un adestrador, mellor dito, que estas últimas semanas sonou para algún equipo da Liga Hypermotion. Bueno, que é un entrenador é un adestrador de moito carácter, de moita intensidade, e que eso pois está reflexándose no campo e sobre todo no Reina de Sofía, que penso que moi pouquiños equipos gañaron aí. Ahora de memoria non sei se foron 1 ou 2, pero moi poucos. E bueno, pois a destacar xogadores, pois como na defensa, o central que aquí na ida non xogou, como Eric Ruiz, que me parece un central de moitas garantías, un central top da categoría. No medio do campo recuperan a Javi Villar, que é un medio centro que tamén está relacionado últimamente con equipos de segunda división, e que é un rapaz cunha planta bestial, cun manexo de balón moi bo, e que a min personalmente encántame. E logo arriba xogadores como Slavi, que están unha racha tremenda goleadora, non sei cantos goles levan nestas últimas xornadas, pero podíamos contar 6 ou 7 goles tranquilamente nestas últimas xornadas. E xogadores como Mario Losada, que tamén é un incordio, o xogador que pasou pola canteira do Celta, que tamén é un dianteiro goleador, e que ali no seu campo nos poñer as cousas moi difíciles, un ambiente tremendo, o que vai haber o sábado no Reina de Sofía, promocións en entradas para socios, previa do grupo de animación dali de unionistas antes do partido, ali durante todo o día. Entonces prevemos un ambiente que no que vai costar enchufarse no verde, pero que eu penso que Club Deportivo Arenteiro, despois desta experiencia en primeira ref, xogando en campos sin ir máis longe en Riazor, con 30.000 espectadores, que non creo que lle vaya a temblar o pulso, e máis cando o Arenteiro evidentemente non ten nada que perder. Non sei que partido esperades vos en Salamanca o sábado. Sí, durísimo. Durísimo, derradeiro partido de tempada, o premio final é gordo. Recordar que fai uns meses o Unionista recibiu ali no Reino Sofía a todo un Barcelona, e non falo do Barcelona B, falo do primeiro equipo, non? Nunha eliminatoria de Copa do Rei, que realmente sí que, bueno, non se poden tomar como a mostra de nada, non? Que é un partido que os xogadores propoñen a cara de can e dano todo, e o equipo de primeira división ven moito máis relaxado, pero ainda así, hasta minutos 70, 80, o Barcelona de Xavi non foi capaz de impoñerse ali. Non sirve como mostra, pero sí que dá a entender o duro, o oso que vai ser difícil, tendo en conta o premio final e a traca final, que é o xogar a Copa do Rei, pois partido moi duro. Visto os resultados do Unionistas no último tramo de tempada, é evidente que non vamos vir con 4-0 como lle endosamos na ida. Non, eso seguro. Eso seguro. É que vouche decir os últimos 4 partidos na casa de Unionistas. 1-0 contra o Logroñés, 4-1 o Barça B, 4-0 o Sabadell e 1-0 a Real Sociedade. Esos son os últimos 4 partidos de Unionistas na casa. Pois está claro que o equipo verde vai advertido, non? Que non vai ser nada doado pois doblegalos, non? De feito, hasta non fai moito dábamos por sentada esa plaza séptima de Copa do Rei, incluso mirando sempre máis o que facía Cultural, máis do que facían os nosos perseguidores, e o equipo de Salamanca, a golpe de +3, acabounos alcanzando. Sí, tende logo. A dinámica de Unionistas está claro que está sendo moito mellor co Arenteiro, chegan coa flechiña para arriba, coincido en que quizáis é unha afirmación sin riesgo, decir que non vamos ver un 4-0 ou un 0-4 como se viu na ida, vai ser un partido igualadísimo, pero ao mesmo tempo o tipo de partido que se lle pode dar ben a Clube Deportivo Arenteiro. Entón eu son optimista, despois de pasar o
mal trago, digamos, da primeira parte do Celta B, salir así fortes na segunda parte, dominar a un equipo que desplegou un fútbol magnífico, pois teñe que dar confianza aos nosos, e eu xa a priori, de que xa diremos despois na porra, firmo o mesmo resultado que o noso último desplazamento a Salamanca, aínda que a un estadio distinto, contra un rival diferente nunha categoría inferior, pero firmamos acabar de xeito igual, cunha vitoria. Pero ninguén se esquecerá desa xogada máxica de Marquitos e Sila, verdad, Carlos? Está como... Nin da celebración. Vive... Esa xogada vive na miña cabeza sin pagar alquiler. Bueno, eu teño que comentar que, bueno, a xente quedou un pouco, a xente de Unionistas e de Salamanca está un pouco descontenta, ven un pouquiño con, non sei se mal rollo ou sen, como chamalo, con un pouco de desconfianza polo partido que fixo o seu equipo outro día no Cerro do Espino, porque parece ser que xogaron moito co resultado do Arenteiro, non? Como iba perdendo a maior parte do tempo contra o Celta B, penso que xogaron con ese resultado e no final do partido ali en Twitter pois víanse moitos comentarios recriminándolle ao adestrador ou ao equipo que non foran máis valientes e que se tomaban o partido valéndolles o empate como lles vale contra o Arenteiro que o iban pagar, que non son un equipo de especular. Sinceramente non vin o partido repetido, pero vendo o amplio resumo que o vin outro día, sí que é certo que o Majadahonda tivo ocasións para incluso gañar ese partido. Creo que aí debeu de estar moi conservador Dani Pont, pensou que con esa derrota do Arenteiro momentánea o empate lle chegaba e non forzar a máquina, e veremos se isto non o paga o sábado que ven o adestrador salmantino ou do equipo de Unionistas no Reina de Sofía. Estos partidos son moi engañosos porque vai un equipo con dinámica positiva, vai a xogar un partido acaso como visitante contra un rival que xa está descendido, pensando que solo se contempla a vitoria, e o mundo do fútbol non entende nin de merecimentos, nin de resultados preestablecidos, nin nada disso. Temos unha morea de exemplos que o demostran. Eu tamén vin por redes sociais o descontento de moitos seareiros do conxunto salmantino especialmente ante o plantexamento e a táctica do adestrador, e salir a especular un pouco, pero bueno, non estes partidos, esta categoría é moi engañosa, ainda que sexa un rival que estea descendido. Nós tamén fomos aí atrás a Fuenlabrada e fixemos tamén un partido, non foi o mellor partido da tempada, para ser claros. Perdón, que o partido Fuenlabrada precediu a unhas moi boas salidas do Arenteiro, porque recordade que se ganou en aquel doble ou triple, máis ben, non? En viaxes a Cataluña, ganouse o Cornellá, ganouse o Sabadell, empatouse o Barça, empatouse en Riazor. Vamos, o Arenteiro fora da casa está competindo moi ben. Sí que é certo que é un accidente un pouco de Fuenlabrada, que foi quizás un dos peores partidos que se recordan. Entón vai ser un pouco incógnita que nos vamos topar, se o Arenteiro da segunda parte co Celta B ou aquel viaxe a Fuenlabrada ou aquel Arenteiro avasallador que foi a Cornellá e a Sabadell con moitísima suficiencia de oficio foi capaz de gañar prácticamente case sen baixarse do autobús. Sí, dende logo. Sí, eu a raíz do que comentaba un pouco Milito era por onde iba a ir. Eu creo que un partido peligroso para Unionistas porque cando un equipo sale a empatar xa se sabe o que acaba pasando. Creo que Unionistas non debe caer neso se quere levar o partido ou polo menos levar o empate. Creo que neste caso que salir como viñan facendo, pero ao fin e ao cabo é moi complicado, sabendo que é moi complicado ter esa extra motivación como pode ter o Arenteiro neste caso, porque sabe que desde o minuto cero ten que salir a gañar, non lle queda outra, e creo que é complicado poñerse na pel de Unionistas de salir ao campo sabendo que con empate chegache, non? Pois eu creo que o Arenteiro ten que xogar con eso, ten que salir a morder desde un inicio
e que Unionistas cando se dé conta e queira racionar e queira ir a polo partido xa a teña encima. Entonces eu creo que vai ser un partido bonito, un partido dificilísimo, creo que vai estar moi equilibrado, pero penso e quero e desexo que os 3 puntos volven para Carballiño. Dabo fe que É sí. un partido de Liga que ambos dous equipos van xogar como se fora unha eliminatoria. Sí, exatamente. A Unionistas Sí, como... valen os resultados, o Arenteiro só vai a ganar. Sí. O que Pódese especule tomar demais, así. sí, o que especule demais ou arriesgue de menos, igual se queda sen tempo ao final do partido, pois xa non toca. Un pouco, sí, van xogar un pouco como se fora unha eliminatoria, pero tampouco creo que ningún dos dous equipos se vai a volver loco, nin vai a facer un planteamento ultra ofensivo, tendo en conta o pouco marxen que hai. Non debería, pero bueno, sí que é certo que tampouco te podes estar especulando a maior parte do tempo, non? Senón, o mellor é o que che dice que o que diste, que despois non tes tempo para rectificalo. A parte, sobre todo, o Arenteiro, non? Que o Arenteiro só lle vale un resultado, nada máis. Sí, eu non Bueno, vexo moito, pero tampouco vexo... Eu creo que van facer o seu partido, os dous equipos, intentar roubarse o balón. Sí. O Arenteiro, pois, a través das posesións, pois intentar alcanzar lotería contraria, ou hora da estrategia, porque parece ser que ahora temos un equipo de fortísimo balón parada cando pensábamos que era o gran déficit do equipo. Entón xa non saben que esperar. A ver, eu teño por aquí no chat unha cousa que comentar. Non sei se é fake, se é troll, se é de verdade. Non sei como... Bueno, eu vou ler e ven un pouco a conto do tema do balón parado. Lorena dice, a ver si subís el portero a rematar en el descuento. Sería la segunda vez en esta temporada. Pois Lorena, digo en serio, si eres de verdade quen penso que eres, o gallao fagan e tense que facer. E se eres un troll, pois bueno, ben tirado para falar e comentar o tema. Lorena leva unha piña no nombre. Aquí non leva piña ningunha, pero bueno, entendemos que ou é un troll por todos coñecidos ou é a propia Lorena. Pero entonces podemos tomala en serio. Podemos tomala en serio, non? Bueno, sí, pois se nada, non leva piña é algo que toma en serio. Decir dende aquí que seguramente pois se volva a suceder a ocasión, seguramente eso volva a pasar e o galla que pase, me encantaríame que Pablo Brea me dira a clasificación a Copa do Rei, así cho digo. E se non chega a subir Diego Rivas aquel día, pois todo o que estamos falando agora sería papel mollado. Aí é onde quería eu chegar, Sen ese empate, hoxe non estaríamos facendo este programa desta maneira, eso seguro. Madre mía. Bueno, pois nada, creo que repasamos un pouquiño o partido. Non sei se vedes algunha clave a destacar, algo que veixades moi importante neste partido, como ten que sair a previa. Bueno, eso xa non lle toca a Javi Rey, eso xa lle toca a outra xente. Pero eu non sei. Vin en Twitter motivado esta semana o analista de Clube Deportivo Arenteiro. Un nome que penso que non saliu moito, Vítor Pulido, que sacou o nome Javi Rey, cando veu aquí ao bar a dar aquela famosa entrevista hai uns meses, puxo un tuit así cunhas carpetas organizando os diferentes partidos e poñía, vamos, el último de la temporada. Entón parece que hai aí pois motivación por afrontar este partido con garantías e na clave é o que dixache ti, Milito. O fútbol ao final é un deporte de marcadores baixos, ainda que Unionistas veña de marcar tropecentos goles este último vez de competición, e o dianteiro, pois, principal Slavi ben enrachado, non? Un hat-trick contra o Sabadell, 2 goles aquí, outro gol alá, 12, 13 goles en toda a temporada, 8 goles no último mes. Entón parece ser que... 12 en total e 8 goles no último mes e pico, sí. Parece que, obviamente, é un deporte onde xogan 11 no campo e está o banquillo, e hai moitas máis variables, pero cando hai un xogador así neste estado de forma e nesta racha, pois casi que é natural salientar que vai haber que estar atentos, sobre todo a nosa retaguardia, o dianteiro de Unionistas. Hai que decir que xa o coñecemos, o sea, xa se coñece, non? Xogamos contra ele o ano pasado que estaba
no Valladolid Promesas, e, bueno, supoño que aí Javi terán ben avisado os nosos centrais e os propios centrais seguro que están ben preparadiños para o que se lles ven. Podemos ir entonces con esa posible alineación. Sí. Bueno, en portería non temos dúbidas, non? Pablo Brea será o porteiro escollido por Javi Rey, entendo eu, se non hai ningunha novedade. Digo eu, non? Non estamos Sí, todos de acordo, non? Estaba lendo o chat. El último baile de Pablo Brea. De las Dance. De Last Dance. Pregunto, O no, pregunto, non é afirmación. O no. Pregunto. Non sei, aí... Habría que cuestionar a Lorena e a @torrente 102 a ver que opinan de posibles cesións para a próxima campaña. Pero sigue tendo contrato co Deportivo Pablo Brea, pá, Sí, non? cando fichou polo Arenteiro renovara, non sei se era por 5 anos, unha cousa así. Por 5 anos, Sí. carallo. Sí, renovaran o contrato ata 27, 28, así, é longa Escapábaseme ese dato, a verdade que non o tiña aquí. Pois non sei, o mellor pode ser que exista outra cesión, quizáis, sobre todo ca baixa de Diego García. Recordemos que, creo que se non me trabuco, Pablo Brea pasa de sub-23, non? Eso xa non che sei dicir. Penso que sí. Eso non sei. Aí xa cambiaría entonces o conto, se pasa de... Penso que sí. Non estou agora ao 100% seguro, pero penso que sí. E bueno, habrá que verlo. E bueno, seguindo ca defensa, pois entendo que a defensa de Gala, non? A defensa da semana pasada se repetirá, no? Porque Jordan estaba percibido. Eu sei un que non vai xogar de lateral izquierdo. É pena me dá. Tamén o comentaremos, non? Esa baixa do lateral esquerdo argentino. Pero eso, non? Álvaro Ramón, Jordan, Ger e Javi Obieu será a zaga da que dispoña Javi Rey o sábado. Sí, sen sorpresas. Sí. E bueno, nos mediocentros levamos... Perdón, Milito, a única duda que pode surxir neste momento con respecto á defensa xa ca renovación de Jordan xa feita, oficializada, dos outros tres, a ver cantos están en disposición de Club Deportivo Arenteiro na xornada 1 do curso futbolístico 24-25. Esa é a única dúda que teño eu. Non sei se alguna moito non sei como dicilo, con moita prensa, moito cartel é o bo de Germán, porque sempre que vou ver un partido arenteiro sempre se me arrima algún veciño dele ou algún familiar a preguntarme cousas. Ainda me pasou outro día de camiño ao campo, que tamén viña un señor de Xinzo con un do barco ali comentando, ali, bueno, ali tal, de partido un pouco tal, e tamén era creo que tío de Germán incluso tamén, algo. O a xente o inventa cada vez que me ve, ou moita familia ten este chico. Bueno, pues dende aquí tenemos que fundar un club de fans, entonces, de Germán, por moitos anos, de verlo, digo eu. Co árbol genealógico chegará, porque xa me madre miña, porque a cantidad de parentes que veñen ver ao fútbol. Hai que darle cariño do Limián. En razón por eso mismo tamén. Bueno, sen máis, perdona polo... Sí, no, está ben apuntado, gustoume ese apunte. Bueno, no medio centro, que esperades? Agardades a Vitra, a verdade que se están ben tanto Marino como Esquerdo, penso que é un partido para que 100% salgan de salida os dous, se non hai ningunha molestia que yo impida a ningún dos dous, non? Nun partido de matar ou morrer hai que salir con todo, e se os dous están en disposición de xogar ao 100%, entendo que ten que ser Vicente Esquerdo e Marino Illesca. Estades todos de acordo, non? No que supoñamos que pode ser. Sí, non, outra cosa sería contradecirme, non? Non podo opinar de que me pareceu moito mellor Arenteiro con Marino outro día co Celta e ahora decir que prefiro que xogue Vitra. Non o sei, habrá que ver, sí, pero con Carlos. Mais nun partido que tens que gañar. Sí, os mellores minutos do Arenteiro esta tempada, sobre todo con balón, pois foron con estes dous chicos no campo. Sí, dende logo. E despois, bueno, esa liña de tres, hai que decir que recuperamos a Iván Ramos, que estaba percibido outro día. Temos esa dúbida de que pasará con Chacón, se é unha cousa dun partido puntual, se é unha cousa de
de que non chegará tampouco a Salamanca, non temos novas sobre eso, non temos parte médico, non temos absolutamente nada. Entonces, eu pola miña parte, eu creo que van salir Pibe, Chacón e Cardero o do sábado no Reina de Sofía. Penso eu que o que vai ser o fin de que ven, se non hai nada que o impida. Pois Non sei como vedes. eu penso que Chacón non vai xogar e vai ser, pois logo en vez de Chacón vai ser Marquitos. Pibe, Marquitos, Alex Cardero. Hai algunha outra opción por aí? Eu creo que tamén, porque ao final tamén, home, eu entendo que sí, que o último partido e o objetivo está claro que está a alcance da mão, tampouco está para facer moitos experimentos, pero tamén igual dando continuidade àqueles futuribles que crees que o ano que ven poden estar aquí, que igual non, pero creo que todos coincidiremos que é máis probable que quede aquí Marquitos de que quede Chacón. Sí, Entón, por ese lado, tamén podo coincidir con Carlos que é máis probable que xogue o... Non, Marquitos queda porque ten contrato, xa te digo. Pois por ese lado, por darle continuidade, por da lesión e tal, pode ter aí unha ventana, unha xanela, unha pequena xanela de volverse a titular en Salamanca, o xogo de por Joder, mí. Marquitos. Sí. Darío, tú, que te vexo aí un pouco dubidar. Sí, a verdade que dubido bastante, pero non sei, tampouco sei exactamente o estado físico de Chacón, que parecía que arrastraba aí algún problema. Se sigue, vamos, se sigue con eses problemas, pois igual sí que vexo máis a Marquitos como o día como o pasado sábado. Pero non sei, a verdade que teño aí esa curiosidade, pero se tivese que apostar, creo que vai apostar por Chacón. O problema non sabemos se é o proceso febril que atravesou o esquerdo antes de xogar onde foi, contra o Fuenlabrada, penso que foi. Non sabemos se é un proceso febril ou é algo muscular que poida ser de máis longa duración, entón. É a maior que teño, se vai xogar ou non. Entendo que ao final é parte da estrategia, non? Pero así como o xereiro de Clube Deportivo Arenteiro, eu a título personal boto así un pouco en falta o parte de enfermería, non? Moitas veces casi que temos que facer hipótesis e conxeturas construindo castelos no aire para intentar saber se este xogador está dispoñible ou non e tal. Entón, pues... Salvo os partes de longa duración que hubo de xogadores que se lesionaron de longa duración, non hubo. E isto é algo que ven xa dende a época de Fran Justo. Fran Justo foi un adestrador que nunca quixo que se filtrasen estas cousas e penso que dende aquela ven un pouco o tema por aí. Javi Rey, cando entrou, tomou o testigo neste aspecto e penso que é unha decisión técnica do corpo técnico de non dar detalles, de non dar pistas, que comezou Fran Justo e que lle deu continuidade Javi Rey, que por un lado está ben, pero por outro, de cara pois ao teu socio e demais, non? Que sepa, pois, bueno, é unha cousa que mellor lle podías dar, pero bueno, entendo que prima máis o deportivo e esconder as cartas perante o teu rival que outra cousa, e, bueno, podo entenderlo, evidentemente. Para iso está o bar da cantina. Sí. Para desinformar. Pois nada, na punta de ataque, queda o máis importante. Bueno, Manín entendemos que non vai chegar. Manín non. Entendemos que non. Ainda que, bueno, dixenme outro día que o mellor podería forzar, tal, non? O mellor estou xogando un pouco despiste como o noso corpo técnico, pero bueno, contamos que non chegue, do contrario sería unha sorpresa, a verdade. Optaríades por Cristian Santos de novo en Salamanca? Iván Ramos para el gol. Eu, Cristian Santos. Eu vou dicir Cristian Santos só por unha razón. Pola lei do ES. Exactamente, tamén. Pola lei do ES, ni máis ni menos. Xogou ali o ano pasado, va con o seu outro ES, o Deportivo, está a historia predefinida para que vacune o ex do ano pasado. Entón, eu poría a Cristian Santos por eso. Pero bueno, despois do partido que fixo outro día, non me sorprendería nada que entrase Iván Ramos, a verdade. Pero bueno, eu optaría por Cristian Santos.
Sí, eu 90% que vai xogar o venezolano. Sí, eu creo que tamén. Sí, creo que os experimentos con xogadores que non eran do perfil claro de 9, e creo que só houve un, que foi o propio de Iván Ramos en Barcelona, non No funcionou. Cruyff. No Johan Cruyff, Creo exactamente. que non creo que volvamos por aí. Non temos ningún... Home, hasta Vitras en apuras, poño de 9. Podería ser unha opción o mellor na segunda parte se tes o resultado a favor, quizáis, de meter un dianteiro, neste caso con punta de velocidade, buscar os espazos perante un Unionistas o mellor un pouco volcado, igual podeche ser unha cousa que che poida funcionar na segunda parte, quizáis. Eu por sensacións do outro día non poría a Cristian Santos, pero penso que o vai facer, e está o tema ese do ex que me gusta moito. O mal partido de Cristian Santos responde a unha lógica bastante común, bastante normal. O xogador que se fichou non é Manín nin é Pico. Un xogador que non necesita estar en contacto co balón, a que tuvo, rematona moi ben, non foi para dentro de milagro na primeira parte. A primeira parte da que vai, Ele está por ali brujuleando, non necesita estar en contacto co balón para estar enchufado. Tamén o Arenteiro non tuvo balón. Na primeira parte pois foi bastante mala do Arenteiro, non foi capaz de sair con balón. E a Cristian Santos, que non estou defendendo, que o partido foi do venezolano. Claro, contextualizando un pouco, non? Exacto, pero non é culpable de todos os males da primeira parte do Arenteiro. Non, ni moito menos, ni moito menos. É un dianteiro, un rematador, como caiga un baloncino por ele, vai embarillar. Igual a primeira falla, pero a segunda vez vai vacunar. Pois eu penso xustamente neso, seguindo esa liña de poñer a Iván Ramos de titular, de salir a desgastar a defensa do Unionista, despois xogar o última media hora, 25 minutos con Santos de revulsivo, porque é o que diste. Si ten unha clara, pode a marcar. O día do debut, xa non lembro contra que equipo foi, o primeiro balón que tocou, salindo do banquillo, foi para dentro, nunha xogada de balón parado. Entón, pois, é un xogador, como diste, un rematador, un 9 al antigo usanza, é que para min a fichaxe está amortizada, máis que amortizada. Veu aquí, veu sin moitas expectativas, deu-nos 2 vitorias, 6 puntos, e todo o que venga, xa o dixemos, todo o que veña a partir da hora, pois xa é regalado, e estaría moi ben. Todo o que caia na rede é peixe. Gañar con gol de Santos o sábado. Vaya. Sí, señor. Bueno, pois nada, unha vez analizado 11, podemos darío da porra, non? Eu vou dicir... Dudando, vou empezar xa eu. Estou dudando entre un cerismo ou un 2. Vou dicir un 2 para Arenteiro. Eu quedo de último, como eu non o vai dicir. 0-2. Eu, como dixen antes, penso que vai ser un partido moi igualado, moi disputado, que se vai decidir por pequenos detalles. Entón, penso que o Arenteiro vai gañar 0-7. Seriedade, Carlos, seriedade, por favor. Bueno, pois eu digo 3-4. Bueno... O mellor é que dixeche o resultado despois de dicir o de seriedade. Xa sei. Son consciente delo. Pero vexo un partido moi aberto, de moitos goles. Poñen aquí polo chat 0-3 fácil e Torrente co símbolo da piña que lle gusta moito 3-0. Ahora podemos cheirar o que pasou antes. Aí estamos. Xa chegou Torrente, chegou Lorena, chegaron todos agora. Chegaron todos. Lembrarlle aos ointes do podcast que un usuario, unha conta. Exactamente. Van empezar os baneos polo bar da cantina, cuidado. De feito, comenta tamén Galarga, non? Que Santos o único que desgaste é a nosa paciencia. Outro día falando de Santos, estaba moi desquiciada a xente con Santos, a verdade, vin cousas que non me gustaron, teño que dicilo dentro aquí. Da xente ou de Santos? Non, da xente. Santos pode te desquiciar. Pero da xente. Isto como cando morres.
Cando morres todo o mundo dicía que bo eras, Eso pero mesmo. en vida Coitelo a tras ver, coitelo. este é o mismo. O de Miku nadie se lembra a rajada yo que se falou que se foi. Eu o primeiro, teño que reconocerlo. Pois, deixou aquí 5 ou 6 goles, bueno, pero en fin. Sí, dende logo. Pero hai cousas que sobran, e non veñen a conto, e penso que outro día hai xente que se equivocou e bueno, espero que non, e agardo que non volva a suceder. Por lo menos contra un xogador noso, para decir que contra os contrarios, bueno, pues oi, non che vou dicir nada. Contra os Carlos, nosos, se non os queremos... coméntache Luci polo chat que non tes xuicio. No, porque o xuizo xa o pon o Milito. Cos resultados, por lo menos cos resultados. Bueno, pois nada, non sei se queredes comentar algunha cousiña máis do Bueno, encontro. eu só dicir que me sorprende o xoguetón que está hoxe o chat, non? Está. Claro que sí, que está. Notase que estamos finalizando a tempada. Xa ves. Chegamos nun nivel altísimo ao final de campaña, a última semana de competición e a xente quere demostrar que o contrato para o curso que venga e que está justificado. Bueno, rapidamente comentar que se hai xente do Arenteiro que ainda non se decatou e quere ir a Salamanca o sábado polo tema das entradas, están disponibles na web do Unionistas ou na plataforma que compartimos varios equipos da categoría. Non teñen máis que entrar no Instagram, no Facebook do Arenteiro para acceder a ese enlace. É a única modo de conseguilas ou no propio campo, pero bueno, según lín hoxe hai unhas 300 reservadas, non? Para bancada visitante, e bueno, non sei se esgotarán. E xa que sacamos este tema, que desplazamento credes que vai haber o sábado de xente do Carballiño en número ou como queríades comentalo? Número ou forma. Exacto. Son desplazamentos masivos, máis masivos do ano, polo menos de fora de Galicia, obviamente. Non me sorprendería que houvese 400 ou 500 personas viaxando desde o Carballiño. Todo de acordo. Me gusta. Todo de acordo. Penso que vai ser un Ti dixeches menos, non, Caíña? Sí, pero de feito creo que desta vez pódese saber de forma bastante aproximada, bastante exacta, porque neste campo sí que non vai haber xente mesturada, non? En Salamanca, que a afición totalmente visitante entre todo por a mesma porta, bueno, como tamén pasaba en Ponferrada e tal, pero bueno, non tíamos... Bueno, non sei, porque a diferencia de precio das entradas, se vai unha familia, igual prefiro velo desde a tribuna e pagar 12 euros por entrada e non 20 por entrada e velo na zona visitante nun fondo. Tú crees? Non sei. Pero bueno, eu non sería tan optimista de todos os xeitos con eses 400. Eu creo que algo menos de 200, 150. Eu vouche dar un dato, Caíña, para que o teñas máis ou menos en conta. Fai 2 anos, máis ou menos, un pouco máis de 2 anos, en febreiro de 2022. Desplazáronse o El Mántico 100 personas, máis ou menos, en segunda ref, mitad de temporada, o equipo un frío terrible, non moi boa, frío, como di aí o señor Darío, ao redor de 100 personas. Domingo. Bueno, pero non había, por exemplo, non houve esos desplazamentos a León nin nese número, nin a Ponferrada. Sí que é certo que Ponferrada era de 3 de xaneiro entre semana, e León foi un sábado tamén bastante tarde. Creo que sábado ás 7. Pero ahora fai bo tempo, partido sábado ás 7 da tarde... Eu creo que vai haber bo desplazamento. Eu agardo un moi bo desplazamento. É un moi bo horario para ir pasar o día ali, comer por ali, ver o partido, e incluso virse despois do partido. Non chegarías excesivamente tarde, porque acabas o partido e ás 12 e pico estás en Carballiño. Salamanca como cidade ten moito atractivo tamén, ainda que non sexas aficionado fervente ao fútbol, hai moita xente, familias que seguramente se desplacen baixo ese pretexto. É unha cidade moi bonita. Bueno, home, alegraríame, que non o digo con acritude porque eu non podo ir, ademais, entón fastidia un pouco non acudir a ese desplazamento, pero sí que ojalá se den eses condicionantes, claro que sí, pero bueno. É que se mesturan os ingredientes para que haxa un desplazamento que
que bueno, que non sexa dos maiores que levamos visto do Alenteiro, pero un desplazamento bastante serio. Vereite por ali, Milito. Verémolo a ver. A min, home, non o dudes. Xa me vas ver dende o Carballiño hasta o Salamanca, me parece a min. A toda hora. Podemos facer un directo de previa dentro do coche, por exemplo. Algo podemos facer, sí, home. E Non sei eso, facer un programa desde o coche xa o intentamos unha vez e non saliu. No, e fíxose. Fíxose, pero co coche en estático, digamos. Que frío pasei en Berín, me cago na cona. Bueno, Pon pues aquí un usuario chamado Manolo Romai, saludos e perdón a Caíña. Cuchillo. É moi xeo eso de pedir perdón, sí, a verdade que... Bueno, falamos falamos entonces un pouquiño do que foi esa asamblea para as eleccións á presidencia. Sí, dai aí un cambio de tercio para Pois pechamos esa previa do Partido de Unionistas, verémonos seguro ali por Salamanca toda a afición verde, polo centro, polos afora do estadio e dentro do estadio. Sábado ás 7 xogarémonos a Praza da Copa do Rei, se gañamos estaremos dentro, senón tocará velo dende afora. Aínda que, bueno, hoxe adiantaba Argimiro nun medio local que cabe a posibilidade de acceder á Copa do Rei xogando a Copa Federación. Pero, bueno, falaremos, se queredes, un pouco desto en Novas. E nada, quedamos coa última sección con Novas e falaremos desas eleccións á presidencia do club que foron este último xoves. Pois aquí estamos de novo, ahora sí, para falar de de novas semanais que hubo. Falaremos da asamblea, eleccións á presidencia como cada 4 anos, e de novo é reelexido Argimiro Barnotes por unanimidade polos socios do club. Sí, pero antes de falar diso, bueno, vou comentar o tema dos sorteos moi rapidamente, despois xa damos paso ao grosso do tema da asamblea, se che parece. Nada, sorteo de resultado do partido do outro día, ninguén volveu a acertar, entón o que comentamos outro día para este partido contra Unionistas, volvemos a abrir sorteo, ou porra, como lle queras chamar, para esa cena no gran restaurante Rincón Azteca, para 2 personas e no que tedes que únicamente acertar o resultado. Se houbera varios acertantes do resultado do sábado, sortarías entre eses acertantes. Se desa casualidade que ninguén acerte o resultado do partido do sábado, entre toda a xente que
se dignou a participar e que lle apeteceu, non? Soltaríamos esa cena para 2 personas. E despois outro que hai aberto, que ese sorteo, ese sí que é puro sorteo de rifas, non? Que está promovendo a través do grupo de Tropas de Flores, que daremos aquí a semana que ven, nese último programa da tempada, o gañador, non? Do sorteo, no que hai varios premios, como xa dixemos, camiseta asinada polos xogadores do Club Deportivo Alenteiro, unha sesión de masaxe na clínica de Fisaúde e unha cena para 2 persoas tamén no bar Paco, ali na zona dos viños do Carballiño. Así que nada, calquera información ao respecto, tedes o noso correo, tedes o correo das tropas, as distintas redes sociales, para quen queira participar e non se quede sen súa papeleta. Xa sen máis preámbulos, pois nada, o que comentaba Darío, que vos pareceu a asamblea do outro día? Bueno, Carlos xa sei que non puido asistir por motivos obvios, non? E Caíña, pois sí que... Non, Caíña tampouco anduvo por aí, claro. O sea, solo estiven eu na asamblea, polo que vexo. Bueno, que vos pareceu o desenlace final, non? Que todos estábamos agardando a ver en que deparaba o asunto. Pois o previsto, non? Vamos a ver, se nadie se presenta, só se presenta Argimiro, pois é evidente que vai gañar. En canto o grosso da asamblea, pois a destacar pois un par de conceptos, non? Díxose na asamblea así brevemente, non? En canto ao orzamento e o resultado económico do clube é bastante positivo, non? A expensas de... Porque creo polo que poden escoitar un pouco, cando o VAR pinchaba a señal en Instagram, tampouco é que pudera estar moi atento, pero sí que poden captar que Argimiro afirmaba que o déficit do Arenteiro vai ser 6.000 euros nesta presente campaña. A expensa do tema da póliza. Exacto, dunha póliza de crédito que fala de distinguir de ejercicios económicos uns que acaban en xuño ou do propiamente deportivo e outro que acaba a 31 de xaneiro ou anual, non? Entonces, pois... No, novembro, creo. Novembro é cando creo que vencía a póliza, non? Bueno, pois que no peor dos casos o resultado iba a ser 156.000 euros, non? Bueno, pois non sei como... Que máis podemos... Por onde máis podemos tirar un pouco da asamblea para lle explicar aos ointes? Sí, a ver, os detalles económicos a grandes rasgos que non son as contas finais están aí nun vídeo que se gravou o propio día da asamblea que todos podedes ver e que, bueno, xa acabamos de resumilo. Eso foi o detalle, non, máis importante do tema da asamblea. Queres que pinche? Que se queres? Digo que se queres que pinche o vídeo. Non, porque é bastante longo. É largo, está todo desgranado, é dicir. Sí, o número máis tal, que ao final é un anticipo, unha idea, non? Así a grandes rasgos, pois é digamos que a diferencia entre ingresos e gastos é de en torno a 6.000 euros e que ao final a broma da primeira federación neste curso polo menos saliu en cerca de 2 millóns de euros, non? Creo que a cifra que deron é 1,9 millóns. E iso é basicamente así a grandes rasgos, sin entrar en moitos desgloses, polo que recordo agora, ou polo menos no vídeo que se fixo no Instagram do VAR, o que dixo a xunta directiva. Sí, así é. Podo pinchalo se queredes. Que supoño que na xunta oficial... No, pero ese vídeo que estás mostrando tú aí é un vídeo. Creo que outro dato, se queredes seguimos un pouco desgranando tamén o aspecto económico, que outro dato a analizar e a ter en conta é a diferencia entre estimación de gasto e gasto real. Creo que a desviación estamos falando de por encima dun 20%. Estamos falando de que a estimación de gasto foise a
bueno, era de 1.500.000, non? E foise a 1.950.000, ou 50.000 abaixo, non? 400.000 euros de diferencia, máis ou menos. Que non sei como vedes vos, pero a min pareceme unha aproximación un pouco, pois non sei, Me parece bastante tamén, pareceme bastante. Estamos importante, non? Estamos xa non dun 20, xa a casi min un 30%. Estas cousas non nos deberían sorprender, non? Porque ao final en xullo tú soltas aí uns números, non? Que é basicamente, bueno, pois nós pensamos que isto ou outro, aparte sendo a primeira temporada do equipo na categoría, ao mellor se xa tes un bagaxe de 5 anos ou así, pois ao mellor un diferencial dun 20-30% sí que nos pode chocar máis. A min, a verdad, non me choca. Non recordo. Obviamente, ao final, a comparación máis directa pode ser co curso pasado, pero o curso pasado tamén entramos en moitos gastos porque xogamos ao final varias fases de Copa Federación, houve máis cousas que o Principado non nos contamos. Que ao final, ano pasado, salir a cousa en 2,3 millóns e a estimación inicial deste ano era 1,5 millón, non? Creo. Sí. Así é. Sí, creo que era 1.550.000 e quedou 1.950.000. Bueno, creo que eran 400.000 euros de diferencia. Sí. Cerca de 20 puntos, algo máis de 20 puntos de desviación. Que é o que dicía aí atrás, que empezamos viaxando en autobús o día do partido e acabamos viaxando en avión, elevando o autobús pola súa conta, non pola carretera. Entón, pois tampouco sei moi ben que nivel de seriedade teñen as contas estas que están presentando. Ao final, a ingeniería financiera ten moito de... Verémoslo na próxima asamblea, cando Exacto. Corrixídeme se me equivoco, pero realmente esta asamblea non era unha asamblea, esta realmente era día de eleccións, era día de non sei, pois de legitimar de alguna forma de novo a Argimiro como presidente, visto que ningún outro socio topou interés particular en pelear a presidencia, cousa harto, creo que farto difícil, non? Porque visto estes últimos 4 anos está claro que nadie lle tusiría esta presidencia a Marnotes. Entonces, pues realmente o que se viviu outro día na Casa da Cultura foi un trámite e unha previa ao que di Darío, a verdadeira asamblea que será ordinaria a de xuño. Porque creo que nesta non se falou das grandes cuestións que ten ahora por diante o clube. Sí, dende logo. E como vedes o futuro a corto, medio e longo plazo, esa nova candidatura de 4 anos, unido o que saltou os xoves, coincidentemente ou sin ser coincidencia, non? Con ese anuncio, non? Por parte do Concello dese anteproxecto para un novo campo de fútbol, que tamén se falou delo na asamblea, ainda que de maneira máis pormenorizada, por así decirlo. Aí o tedes, aí o está pinchando Darío, ese vídeo coa infografía do proxecto. Que sensacións tedes? Non? Se é un pouco castillos no aire, se é un proxecto moi serio. Falo no seu conxunto, xa non só falo do tema do campo de fútbol. Jueves foi un día moi grande, non só para o Clube Deportivo Orenteiro, sino para o establecemento da nova corriente filosófica que impera no clube, que é basicamente o finalismo. Foi un glorioso día que podemos vivir, como dixo Milito, non sei se por coincidencia, casualidade ou destino que é moi caprichoso antes da propia asamblea, e xa cruzando esa difuminada liña entre deporte e política, ese anuncio do alcalde, do rexidor da representación deste anteproxecto, que eu penso que non foi casualidade. Penso que é un proxecto no que Marnotes, ou digamos a xunta directiva de Clube Deportivo Orenteiro, está aí, digamos,
de entrada, falábamos antes off the record, dame a sensación de que isto, se vai para adiante, pode, digamos, elevar o chan de Club Deportivo Arenteiro, establecer unha base digamos, de cara ao futuro, xa non pensando nestes próximos 4 anos de presidencia, pero senón para as xuntas directivas que veñan despois, unha forma de establecer o futuro do equipo en primeira federación, nunha categoría semiprofesional, por non decir profesional. Entón, penso que eso a priori pode chocar a moita xente, pode nos parecer moi precipitado, pero, bueno, ao final o futuro dirá. Eu dame a sensación de que a xente vai en serio con isto do novo estadio, do novo complexo deportivo, porque non só é un estadio, digamos, tamén consiste na remodelación da Uceira, na construción, ou como se comentou na asamblea, nunha pregunta posterior, na fabricación dun campo de fútbol 8 tamén. Entón, pois non sei. Eu penso que, basicamente, o máis importante, digamos, é establecer un novo suelo para o Club Deportivo Arenteiro, tratar de darlle corpo e solidez ao proxecto, e para min é unha nova moi boa se o proxecto se leva a cabo. Ou despois, se un ve a memoria deste anteproxecto, xa ve cousas así un pouco que son máis, poden ser máis mercadotécnicas, non? Porque inicialmente o estadio principal, que sería a xoia do complexo, dice que tería un aforo de 4.000 espectadores con a posibilidade de ampliación no caso de subir a segunda división e tal e cual. Bueno, eso ao final depende de se a pelotiña entra ou non. O estadio non vai ser o que marca os goles. Entón, pero bueno, pode definitivamente axudar, e eu xa che digo, o jueves penso que foi un día moi importante para o Club Deportivo Arenteiro. Xa anunciamos na entrega da semana pasada que iban pasar cousas o día da asamblea, pillounos algunha que outra por sorpresa a todos, e a verdad que foi un día redondo para a entrada da nova xunta directiva, para facer balance destes primeiros 4 anos, para dar entrada aos 4 seguintes e para concluir xa este pequeno speech para establecer definitivamente a corriente filosófica do pinalismo. Estamos xa traballando nun libro que recolle esta década do xenio das ondas, que vai ser prologado por xente que é participante aquí neste podcast, e que do que xa podemos dicir o nome, Club Deportivo Arenteiro e outras drogas. Exclusiva. Sí, señor, sí, señor. Eu, para que aqueles que leven a última semana na luna, lembrar, por contarles que xa non só é o do estadio, non? É un pouco o número máxico que estamos falando de 10 millóns de euros. Bueno, está moi ben. É certo que levamos todo este ano, non? Dicindo, xa o ano pasado tamén, dicindo que destas peripecias e deste esforzos económicos, tanto por parte do clube como por parte de distintos entes públicos, que non vou sinalar agora porque son evidentes, pois gustaríanos que nesta peripecia pois algo quedara pos habitantes do pueblo, solemos dicir, que queden polo menos unhas instalacións dignas, unhas instalacións deportivas dignas, tanto para uso e disfrute dos distintos clubes deportivos tanto do concello como da comarca, e así tanto como das escolas deportivas. De reivindicar eso, a facer un estadio de 10 millóns, hai un término medio. É o único que pido que nese estadio non o vexamos dentro de 10 anos cunhos troncos de piñeiro ali no medio e que as motos anden subindo por elas, e mentre a xente se enche, mentre a grada te está mirando a xente desde unha grada, non? Que ao final podes darlle uso para as motos, como foi porque quedou pena cobertoira despois de enterrar ali, por non sei, de orden de, bueno, de algún millón de euros debeu pasar aquelo tamén, se non recordo mal, creo que fora 1.200.000 daquelas. Entón, pois, sí, bueno, esa corrente filosófica que hai que baixar o hype, hai que baixar o hype. Moi ben,
Sí, o estadio verío estupendamente, pero claro, cos pés no chao, facendo as cousiñas e poñendo un pé un detrás do outro, non? Dando pequenos pasos, pero cun cabeza, non? Que agradecese, non? Agradecese a proposta, o estudio, non? Que pagou, neste caso, o Concello, pero 10 millóns de euros, así chirreaba, non? Así zumbaba o Twitter do bar da cantina citando nos mitad dos equipos de España cunhas 20.000 interaccións porque se facían eco desta nova, porque é canto menos sorprendente, non? Sí, sí que é, a verdade que sí. Eu realmente penso que é necesario facer algo. Eu non sei se é necesario facer o que se vai facer ou que din que parece que se quere levar para diante, que parece que é unha cousa seria. Algemiro, estes últimas semanas, antes da Asamblea, recalcaba o tema de axudas e estructura. E, bueno, pois axudas non sabemos o que pode haber por detrás e que apoios poderá ter ou non ter, pero que está claro que estruturas ou estrutura de clube foi presentada da forma máis grande que recordamos en Club Deportivo Arenteiro. Se falou tamén de que sería un proxecto presentado pouco a pouco, é dicir, isto non se vai facer de hoxe para mañá e todo xunto, non? Isto sería pois por pasos, non? Non sei que pasos serían a seguir, porque hai que contar que aí xogan moitos equipos, xa non só a base de Club Deportivo Arenteiro, xoga o Sporting Carballiño, bueno, xogan equipos que habería que buscar unha reubicación, entonces sería algo que iría paseniño, non sei canto tempo levaría materializalo, pero evidentemente non sería dunha atacada, eso está máis que claro. E bueno, polo resto, habrá que agardar a ver que é o que sucede, a ver como se van dando as cousas, pero bueno, sería unha magnífica nova ver un complexo deportivo donde todo o pobo poderá disfrutar dunhas instalacións dignas, que non só para min se tiveran que quedar no estritamente futbolero, tamén se fala, creo que na memoria, non, de reformar o pabillón da Uceira, o que hai hoxe no colexio da Uceira, non sei de que maneira, non sei se ampliando, non sei se tapando, non sei, evidentemente non o desgranei todo, pero bueno, todo que sexa para sumar e todo que, como ben di o Caíña, sexa ben feito e non se quede nun pena cobertoira 2, pois ben veído sexa e para diante, non? Porque é o único que vai ser unha boa noticia, unha boa nova para o povo e para Club Deportivo Arenteiro. Eso dende O rexidor tamén falou de facer ou de incluir unhas instalacións para a práctica do atletismo neste novo complexo deportivo, pero no vídeo este que pinchou Darío antes non se ve nin o foso do salto de lonxitud, nin a calle 3 para facer os 100 metros, nin nada deso. Entón, pois bueno, tampouco sabemos en que vai quedar o asunto. Eu quería tamén preguntarvos, porque fixéronse poucas preguntas ao acabar digamos, a acabar a intervención dos membros da xunta directiva, pero polo que me consta foron bastante desternillantes, digamos. Non, preguntaron canto iban pagar as mulleres no novo estadio. Botei de menos esa pregunta. Esa vai agora en xullo na asamblea ordinaria, na de todos os anos, por novos abonos, pero fixeron a pregunta aparte do tema da fabricación do novo campo, dos módulos e das lamas e todo eso. Tamén preguntaron por unha cousa que deu bastante bola este ano aquí no bar, e en xeral nos mentidoiros do pueblo, que foi esa conversión a sociedade anónima deportiva, que na asamblea o que fixo a pregunta trabucouse, creo que preguntou por sociedade limitada ou sociedade eliminada ou algo así, que é algo diferente, pero non sei en que quedou o asunto. Marnotes dixo que quizá cando estivo aquí no bar hai un par de semanas que quizá pois Foron moi deprisa, foi moi a prisa. Eso mesmo, foi moi anticipado o asunto, entón non sei se realmente de cara ao ano que ven a conversación sigue viva ou... O que deron a entender foi que están asentando un pouquiño as bases hacia esa dirección, penso eu. O que diron entender outro día na asamblea, non sei, correxídeme se me equivoco, non, pero penso que foi un pouco así, que se apresuraran moito en facelo
ou pedirlle a xente que nunha hipotética asamblea por ali polo mes de outubro, ou setembro, pero que se habían adiantado un pouco os acontecementos e que era unha cousa que levaba de máis requisitos, por así decirlo, non? Eu non por nada, pero creo que isto xa se dixo na Asamblea Ordinaria do ano pasado, que había un montón de matices de explicarlle a xente sobre unha SAD, e isto falouse en xuño, e cunha simple búsqueda en Google sabes os pasos a dar para facer isto, non podes soltar ese triple en setembro, dicir que vas convocar os socios máis pronto que tarde, e chegache maio, chegache as eleccións e non tes nada feito, non, eso me parece un pouco irresponsable, non, por ese lado. Sí, sí. Foi algo precipitado e que de feito recoñeceu o mesmo presidente, que claro. Foi verdade. De feito, recordo desde o podcast facerlle algunha, bueno, neste caso concreto vou dicir, fun eu, non, preguntarle como iban a arreglar a problemática da correlación dos números de carnés de socios. Da antigüedade. Exacto, para responder fielmente a unha captación de capital nunha posible SAD. Entonces, pues, sí, digamos con unha participación xusta, non? Por así decirlo. Claro, entonces esas cuestións xa se plantexaron ano pasado en xuño, para canto máis agora xa en maio do ano seguinte. Bueno, tamén hai que decir un pouco, lanzando ou botando unha lanza ao favor desta directiva, non? Que outro día fixeron tamén un pouco de, ou entonaron un pouco mea culpa en certos aspectos, falaron de erros, falaron de detalles a correxir, de que había moito que facer, que se fixera non del todo ben ou incluso mal, evidentemente. E, bueno, sí que é certo que hubo certa autocrítica por parte da directiva e que, polo menos, en certos aspectos, como pagos a proveedores que están pendientes, non? Que, según anunciou o Argemiro outro día, que se iban sellar neste mes de xuño. E, bueno, seguramente que outras tantas cousas máis que levamos demandado dende o bar da cantina e que seguramente, pois, que a experiencia deste último ano, sobre todo, cun traxín de 20.000 cousas que tiveron as que tiveron que facer fronte, pois agardo que a experiencia sirva para melloralas e incluso, pois, superalas, por así decirlo, non? As expectativas do ano que ven. No, sin duda. E o último tema que tiñamos que tocar, dalle, Queña, que iba a cambiar iba a facer unha transición aquí. Sen máis, só para rematar, que non está de máis de vez en cando, sí, recordar que, a pesar de ser críticos coa directiva, facémonos cargo da dificultade que pode ser manexar un clube na primeira federación con tan poucos recursos como son os do Arenteiro, pero non quita que nos desde aquí teñamos que denunciar e sinalar aqueles erros que son chirriantes e evidentes, que non quita que haxa que mellorar e no seu caso, pois... Sí, dai ganas. No, que dicíamos a semana pasada para pechar o podcast que o de entrega de hoxe iba a vir moi cargada pola Asamblea, polo partido Celta B, dicíamos que tamén por ese playoff de ascenso do Promesas, non? A primeira regional, e, bueno, onte o domingo foi o partido de ida en Muiños, o filial verde colleitou un resultado de 2-1 e entendo que derrota por 2-1, entendo que esta fin de semana, non sei o horario, pois será a volta, que constame, eu creo que era eliminatoria única. Entón, pois nada, toca remontar e se conseguimos gañar a eliminatoria, pois o Promesa será equipo de primeira regional o curso que ven, tratando de pechar ese oco de categorías que hai entre o primeiro equipo e o segundo, que tamén penso que é un dos obxectivos que ten que ter a xunta directiva nestes 4 anos que veñen agora, tratar de darlle vida ao Promesas e tratar de ter aí xente que poida, obviamente este é un proxecto a moi longo plazo, sumar o primeiro equipo cando se requira. Pois sí. O Promesas, o primeiro equipo entra precisamente en contraposición nunha dinámica totalmente oposta ao funcionamento tanto do filial como da escola deportiva. O nivel é horroroso, o nivel é pésimo, os rapaces están pegando un clavazo terrible de matrícula e de roupa,
para recibir un trato bastante denigrante, bastante malo por parte do club arenteiro. Cando dis nivel, aclarar que te refieres a nivel de xestión e de directiva, non? Sí, claro. Nivel todo, deportivo. Bueno, deportivo, tanto aos rapaces non se debe exigir deportivamente. No. Entonces, é unha escola deportiva que se exige valores e bueno, formación deportiva, non éxitos deportivos, neste caso que hai que saber diferenciar. E creo que un clube que se precie non pode ter rapaces entrenando en cuarto de campo. Creo que isto xa temos máis que repetido e reiterado por este lado, dai ven a necesidade dunhas instalacións deportivas dignas non nun estadio de 10 kilos. Bueno, sí que ven a colación do filial, que, bueno, é unha situación complicada, pero bueno, en segunda regional. Temos que dicir así en voz baixa e coa boca pequena, pero é así, temos un equipo en primeira federación e o filial en segunda autonómica. Así é. Sí, pois a ver se o Promesa se quen de remontar esa eliminatoria e conseguir ese ascenso. Pouco máis, simplemente xa para pechar, que se nos está indo un pouco de hora, para pechar o chat, pregunta aquí Óscar que opinamos da diferencia de precio entre xeral, e fala en referencia ás entradas deste último partido deste sábado en Salamanca, de que as entradas, digamos, as entradas xeral está por un precio de 12 euros e a zona visitante a 20, as entradas para a afición do Arenteiro a 20 euros. Lóxico, porque ese prezo acordou no Arenteiro na ida, 20 euros para a afición visitante. Sí que é certo que en Espiñedo se cobra o mismo a afición visitante e público xeral, pero neste caso, pois, hai unha oferta, digamos, para intentar encher o máximo posible o Reina Sofía, e para público xeral creo que están a 12 euros e incluso a acompañantes de socio 5 euros, unha cousa así. E simpatizante 10, pode ser. Si, o simpatizante creo que ten dereito a 2 partidos, unha cousa así, en Unionistas. Sí, algo así. Pero bueno, o que da cuestión é que non hai máis, se tú cobras 20 euros, vanche cobrar 20 euros a volta, que eso é de perogrullo, non hai máis. O raro sería que non nos topáramos con esta problemática. Pero bueno, hecho que hai, así son as cousas. Exactamente, ainda bueno que mandan entradas. Outro. Pois nada, podemos pechar entonces aquí este programiña, que vos parece? Sí, totalmente. Eu non teño moito máis que añadir. Bueno, pois verémonos entonces este fin de semana que se ven interesante con ese último partido da tempada, verémonos en Salamanca, de seguro disfrutaremos dunha boa xornada de fútbol na previa, durante, no post-partido, así que nada, vémonos o sábado e vémonos o martes que ven, como sempre, ás 9, onde milito. Na cantina. Gracias.